A Deputación de Pontevedra repartirá 11 millóns de euros entre os concellos da comarca do Salnés e da súa contorna. Vaino facer no marco dos plans máis provincia 2025 e do segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas. O presidente Luís López xa se dirixiu por carta aos rexedores para informalos destas achegas. Que tal, saudos? Na Pobra seguen os apoios ao Clube de Remo que intenta rexurdir logo do devastador incendio que destruiu por completo a súa sede. A Deputación da Coruña anunciou que destinará unha axuda de 100.000 euros para a compra de novas embarcacións e diverso equipamento. Ademais, tamén conseguiron a cesión dunha nave para uso de almacén e tarefas deportivas a través dunha autorización administrativa de xeito inmediato. Neste caso foi logo dunha xuntanza con representantes da Xunta. O alcalde de Pontevedra buscará en Madrid desbloquear o proxecto da variante de Alba. Lores terá un encontro vindeiro martes 14 de xaneiro co secretario de Estado de Transportes e Mobilidade Sostible. Aquí reclamaralle a cesión ao Concello de algo máis de 3 kilómetros da Nacional 550 dende Pasarón a Cendona, en Lérez. En Ribeira veñen de rematar as obras de instalación de paneis solares en diferentes edificios públicos. A actuación, que busca avanzar no aforro enerxético no compromiso ambiental, contou cun orzamento de máis de 260.000 euros. Dende o Concello avanzan que seguirán promovendo novas instalacións deste tipo noutros edificios como a Casa Consistorial ou o Mercado. Hai que ver que ben funcionou a campaña de Nadal da Asociación Boa Vida. O colectivo conseguiu recoller 11.500 xoguetes doados pola veciñanza de Pontevedra e da contorna. Dendeles, finalmente, restauraron 8.000 que remataron ben nas vivendas das familias que lles trasladaron as súas necesidades ou nas tendas que xestiona a asociación. Aquí están á venda a prezos reducidos co obxectivo de recadar fondos para manter as accións que impulsa Boa Vida. E o programa Xogade reúne este sábado en Poio a preto de 500 escolares no Campeonato Galego de Cross. Trátase dunha proba destinada ás categorías alevíns, infantís e cadetes. Vaise disputar na Seca. Ata o Concello chegaránse nenos e nenas de 52 clubs, 26 centros educativos e 3 escolas deportivas municipais de toda Galicia. Asuntos que trataremos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Deputación de Pontevedra repartirá 11 millóns de euros entre os concellos da comarca do Salnés e da súa contorna. Vaino facer no marco dos plans máis provincia 2025 e do segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas. O presidente Luís López xa se dirixiu por carta aos rexedores para informalos destas achegas. Os concellos de Cambados, Catoira, Ogrovia, Illa de Arousa, Meaño, Meis, Pontecesures, Ribadumia, Sanxenxo, Valga, Vilagarcía e Vilanova recibirán este ano preto de 11 millóns de euros da Deputación de Pontevedra para investimentos. 9 millóns chegarán a través do máis provincia, o Plan de Obras e Servizos de Competencia Municipal e case 2 millóns do segundo plan de infraestructuras deportivas. E queremos seguir avanzando conxuntamente nun modelo de cooperación institucional, lealdade institucional, que permita desenvolver as múltiples potencialidades da nosa provincia de Pontevedra. López xa enviou cartas aos alcaldes para informalos da asignación dos recursos dos plans. O máis provincia 2025, pero que se poden presentar proxectos ata o 2 de abril, está dotado cun total de 48,2 millóns de euros para os 59 municipios de menos de 50.000 habitantes da provincia pontevedresa. Como novidade, este ano permite financiar investimentos de carácter plurianual. E deste xeito, todos os alcaldes e alcaldesas poden coñecer a primeiros de ano o esquema de financiamento da Diputación con exactitude e que beneficia aos seus concellos, e isto lle vai permitir planificar moitísimo mellor todos os seus investimentos. Por outra banda, o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas ascende nesta edición a 8 millóns de euros. As bases establecen que os recursos serán distribuídos nunha parte fixa a repartir entre os concellos 4,42 millóns de euros e noutra variable en función da poboación. É unha mostra que consolida esta provincia como a provincia do deporte. E xa se aprobaron algúns proxectos, que o 2024 foi un ano onde se asentaron
as bases do municipalismo e no ano 2025 posimos batir récord de apoio aos pequenos e medianos concellos cando máis se precisa. As bases do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas contemplan que as actuacións deberán ser superiores aos 20.000 euros ou, no caso da compra de material, un mínimo de 6.000. Ademais, os investimentos deberán estar executados o 30 de abril de 2025 e as axudas son compatibles con outras subvencións. Na Pobra seguen os apoios ao Club de Remo, que intenta rexurdir tras o devastador incendio que destruiu por completo a súa sede social na Covecha. A Deputación da Coruña anunciou que destinará unha axuda de 100.000 euros para a compra de novas embarcacións e diverso equipamento. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, xunto co deputado de Deportes, Antonio Leira, mantiveron un encontro con representantes da Xunta Directiva do Club de Remo Puebla para coñecer de primeira man as súas principais necesidades tras o devastador incendio que destruiu por completo a súa sede social. Os dous representantes provinciais trasladaronlle o seu apoio ao club, que se verá referendado nunha achega económica por valor duns 100.000 euros para renovar as embarcacións e os equipamentos destruídos. Ademais de mostrar solidaridade, pois tamén dar un paso adiante para intentar recuperar o ánimo dos rapaces e rapazas que están vinculadas ao clube, pois para que sepan que non están sós, que a Deputación da Coruña, xunto con outras administracións, tanto a Xunta como o Concello, vamos a facer un esforzo para recuperar isto mellor do que estaba, en mellores condicións, para que isto non volva a ocorrer, e que vamos a inyectar xa unha cantidad económica inmediata para que poda empezar a comprar equipamentos que xa están a facer, de alguma maneira con certa debilidade financiera, pero non teñen todavía soporte financiero máis que promesas das administracións. Non? Vamos a intentar facelo rápido para que podan facelo con toda a seguridade xurídica e agradecer tamén aos proveedores que están dando facilidades para que se faigan co equipamento, para que os rapaces volvan de forma inmediata á actividade deportiva. Na xuntanza na que tamén participou o alcalde José Carlos Vidal, analizouse tamén a reforma pendente da xa nave queimada, para que o organismo provincial tiña xa comprometida unha partida económica por importe duns 300.000 euros e que agora deberá ser reformulada. E despois xa nos sentaremos para deseñar se o clube sigue aquí, según a decisión e evaluación dos propios técnicos e do propio Concello tamén. En función, unha vez que se decida eso, haberá un proxecto técnico que abordaremos entre as tres administracións. Dende o club agradeceron o apoio do ente provincial, ao tempo que destacaron tamén as numerosas mostras de solidariedade e de axuda que lles está a chegar dende diferentes organismos e entidades, así como tamén de outros clubs. Teño a suerte de que todas as peticións que estou facendo, todas se me están atendendo, vale? E incluso, pois, os demais clubs galegos están ofrecendo a terrenos ou a deixarnos todo o material que faga falta. En canto a administracións, pois, a todas as portas que estamos chamando están respondendo de maneira máis que eficaz e eficiente, porque en ningún momento pensamos que iban a ser tan rápidos na súa resposta, que é verdad que están exigindo un ritmo alto a directiva, pero moi ben, moi contentos. Vamos a traballar en precario, vai ser duro, vamos a traballar en precario, pero imos sacar adiante. Bueno, a Deputación da Coruña non será a única axuda. Noutra xuntanza mantida nas últimas horas pola directiva do club con representantes da Xunta, neste caso co conselleiro do Mar Alfonso Villares e o secretario xeral pro deporte, José Ramón Letelasa, conseguiron a cesión dunha nave para uso de almacén e tarefas deportivas a través dunha autorización administrativa de xeito inmediato. Dende o goberno galego tamén lle trasladaron os directivos do club a súa disposición a estudar a posibilidade dunha axuda extraordinaria dada a excepcionalidade da situación e o carácter singular do tráxico incendio que destruiu por completo a sede da entidade. A identificación plena do cadáver que aparecía aboiando pasado luns na praia sonense da Arnela deberá agardar alo menos uns días máis. Fontes de investigación consultadas por esta redacción informaron de que actualmente os forenses traballan coas probas de ADN para tratar de coñecer a súa identidade. O que si revelou a autopsia é que no corpo non se aprecian signos de violencia. Como xa se comentara, a principal hipótese que se baralla é que os restos pertenzan a unha muller de nacionalidade ecuatoriana desaparecida a finais de decembro na localidade portuguesa de Esposende, a que as correntes mariñas puideron desplazar ata o areal de Porto do Son.
O alcalde de Pontevedra buscará en Madrid desbloquear o proxecto da variante de Alba. Lores terá un encontro vindeiro martes co secretario de Estado de Transportes e Mobilidade Sostible. Aquí reclamaralle a cesión ao Concello de algo máis de 3 km da Nacional 550 dende Pasarón a Cendona, en Lérez. De confirmarse, a intención do goberno local é actuar na avenida de Compostela para calmar o tráfico. Si temos esa cesión da estrada que ten 3,2 km o tramo que pedimos, eso facilitaría a conexión coa variante de Alba, senón, pois dificultaría bastante porque as demandas que fai o Ministerio de Transportes para a conexión coas súas vías complicarían moito a execución desa variante e a Xunta pois nos pideu que tramitáramos esa cesión para facilitar a construción da variante de Alba, non? Nesta reunión estará tamén sobre a mesa outro proxecto pendente en Pontevedra, o segundo treito do Paseo a Marín. O Estado está a estudar varias alternativas despois de que a intervención quedara paralizada. Para Lores, a solución máis razoable sería elevar o trazado da autovía a Marín para evitar as inundacións e habilitar un novo carril pegado á factoría de Ence. Deste xeito, o máis próximo á costa podería utilizarse para continuar o paseo. Outra cuestión que levará o alcalde pontevedresa a Madrid é a situación da autorización de Adif para a construción do novo bypass de Mollabao. O permiso anterior caducara, polo que a Deputación de Pontevedra xa iniciou os trámites para solicitar un novo. A Illa de Arousa quere seguir ampliando a súa rede de paneis fotovoltaicos. O Concello opta a poñer en marcha un proxecto que suporía a instalación de case 170 novos paneis a repartir entre os tellados da Casa Consistorial e do Museo da Conserva. Son os derradeiros edificios municipais nos que aínda non se instalou esta fonte de enerxía renovable. O plan iría máis alá porque pretenden que o excedente da produción poida destinarse a familias en risco de exclusión social. A Illa de Arousa presume dende hai tempo en ser un dos concellos pioneiros na implantación de novas fontes de enerxía renovables. O goberno local quere seguir nesta liña cubrindo con paneis fotovoltaicos os dous edificios municipais que aínda non dispoñen deles. Son a Casa do Concello e o Museo da Conserva. Pois a idea é instalar aquí os paneles solares para dar capacidade a todo o concello. Dentro dese proxecto vai tamén unhas baterías de litio para almacenar esa enerxía que se consume, que non se vai consumir, pero sí que polo menos almacenar en algún sitio para consumila en outros momentos. Porque ademais de prestar o servizo Museo Consistorio, o plan contempla tamén que o excedente se poida destinar a outras necesidades municipais, como bombeos ou alumeado público. Ao mesmo tempo tamén se destinaría a veciños en risco de exclusión, coordinándose cos servizos sociais. O máis importante é nestas persoas máis vulnerables que teñen un bono social, que no seu momento dende servicios sociales nos poñeremos en contacto con estas persoas despois de que vexamos o excedente que podemos ter para que a factura sea aínda xa teñen o seu bono social, pero máis moito máis levadeira a final de meses a factura eléctrica. Este proxecto está orzamentado en algo máis de 105.000 euros. O Concello traballa agora para financialo con 59.000 euros do IDAE, 22.000 da Deputación de Pontevedra a través do plan Máis Renovables. As arcas municipais só terían que asumir 23.000 euros. Unha obra de 105 que o Concello salga en 23, pois é unha obra moi económica porque ao fin e ao cabo se vai a forrar moitísimos cartos, amortízase en moi pouco tempo. O alcalde amósase optimista a hora de facerse con esta subvención. Se toma como exemplo o bo funcionamento da planta de paneis que teñen no tellado do auditorio. Nestes ahora mismo dalle servicio a ese edificio, ao auditorio, todo o complexo sociocultural, e o excedente pois revirte no Concello. No verán, poñemos un exemplo, no seu momento, no verán estábamos como, sempre me gusta poñer este exemplo porque é moi chamativo, estábamos no mes de julio, que é un mes moi bo, estábamos sobre 400 euros, non hai calefacción, non hai nada, solo eléctrico,
pois estamos pagando sobre 400 euros de factura, pois ahora mismo estamos pagando os 40 euros no verán. Ademais da auditoria día de hoxe xa contan con paneis solares na Arousa outras instalacións como o Colexio Torreilla, Galiña Azul ou o campo de fútbol da Bouza, que ao mesmo tempo conta con baterías de litio para almacenar enerxía. Tamén conta con este servizo a nave municipal de Testos, que tamén xera electricidade para a dúcia de vivendas que compoñen a primeira comunidade enerxética que hai na illa. En Ribeira, entre tanto, remataron xa as obras de instalación de paneis solares en diferentes edificios públicos. A actuación, que busca avanzar no aforro enerxético e no compromiso ambiental, contou cun orzamento de máis de 260.000 euros. O alcalde Luís Pérez Barral valorou de xeito moi positivo a última actuación levada a cabo polo Concello coa instalación de paneis fotovoltaicos en diversos equipamentos públicos. Segundo explicou o rexedor, a actuación representa un paso máis no compromiso do Concello coa sustentabilidade e o aforro enerxético. O investimento destas obras levadas a cabo no complexo deportivo da Fieiteira, na unidade de condutas aditivas e no auditorio, ascendeu a uns 263.000 euros, financiados con cargo a fondos municipais e axudas procedentes de programas europeos. Desde o Concello de Ribeira acabamos de finalizar un investimento importante de máis de 263.000 euros nos que acabamos de instalar paneis solares pois en 3 edificios que son gran consumidores de enerxía. Neste sentido, pois acabamos de finalizar a instalación de paneis solares na Fieiteira, tamén no auditorio municipal e na unidade de condutas aditivas do Concello de Ribeira. Son 3 instalacións nas que viñamos tendo bastante consumo enerxético e o investimento que facemos permite avanzar na transición ecolóxica do noso Concello, facendo que Ribeira pois se autoabasteza de enerxía limpa, renovable, como é neste caso a enerxía solar, e ademais que fagamos pois un importante aforro económico para as arcas municipais. O rexedor ribeirense sinalou ademais que seguirán promovendo iniciativas sustentables deste tipo no futuro noutros edificios municipais, como é o caso da Casa Consistorial e o Mercado Municipal. Estamos convencidos de que esta é a liña de traballo na que temos que seguir de cara ao futuro. Sabemos que os edificios públicos consumen enerxía e, por tanto, necesitamos autoabastecernos na maior medida posible, non? Isto é bo para o medio ambiente porque deixamos de emitir moitos miles de kilos de CO2 cada ano e despois tamén pois, é un importante aforro económico para as arcas municipais. E xa digo, todo ese aforro que conseguimos da reducción do gasto enerxético pois estamos traducindo en investimentos para os veciños e veciñas de Ribeira. Preto de 500 escolares daránse cita este sábado en Poio no Campeonato Galego de Cross. Ampliamos logo da publicidade. Aquí estamos de volta nas novas en Canal Rías Baixas. O Grupo Municipal do PP de Ribeira presenta 22 propostas para que o goberno local as teña en conta e as inclúa na relación de obras a realizar con cargo ao POS máis 2025 da Deputación da Coruña, dotado con 1,5 millón de euros. Segundo indican os populares, boa parte das súas solicitudes foron recollidas directamente dos propios veciños das diferentes parroquias do municipio durante as reunións levadas a cabo no último trimestre do ano. Algunhas das actuacións que o Partido Popular demanda son a renovación da rede de abastecemento de auga na Rúa da Cerca, en Aguiño, as pavimentacións das rúas Forcadiña e Falcoeiro, tamén nesta mesma parroquia, a realización dunha zona de ocio nun solar municipal en Goda, na parroquia de Artes, ou a reforma da grada do campo de fútbol da Guía e da antiga Casa de Cultura en Carreira. Entre outras cuestións, piden tamén a reforma dun terreo anexo ao campo de fútbol de Trinidade para o seu uso como aparcadoiro. O Salnés contará dende finais deste mes coa súa primeira oficina de atención especializada a inmigrantes. Vaise instalar en Portonovo grazas a un acordo entre o Concello de Sanxenxo e a ONG ACEM. Este colectivo é o que está xestionando a acollida do segundo grupo de migrantes que se asenta no municipio. A iniciativa parte da Concellería de Servizos Sociais de Sanxenxo, que propuxo ao colectivo crear un punto de información de proximidade para evitar desplazamentos a Vigo.
A oficina abrirá as súas portas na sede de Servizos Sociais de Portonovo e estará operativa unha vez ao mes, con cita previa. Ofrecerá asesoramento técnico especializado no ámbito xurídico social. Darase orientación tamén en cuestións legais, permisos ou outro tipo de trámites como a renovación da residencia ou, de ser o caso, a obtención da nacionalidade española. 600 adopcións e máis de 1.200 animais rescatados e o balance que deixa o 2024 no Centro de Recollida e Protección Animal da Deputación de Pontevedra, o CAN. Dos cans recollidos, máis da metade, 750, puideron ser devoltos aos seus propietarios. En canto ás adopcións, a maioría foron en Galicia, pero máis dun cento chegaron a outras comunidades do Estado. Ademais, o abeiro do novo programa de colonias felinas, o CAN, esterilizou a 600 gatos en 17 concellos. Axudar aos concellos a esterilizar os gatos procedentes de colonias felinas. En total, ao longo do ano 2024, esterilizáronse xa 600 gatos de 17 concellos diferentes, e o obxectivo é continuar con este traballo para axudar aos concellos no ano 2025 para que cumplan a lei vixente, unha lei que establece que deben de xestionar as colonias felinas, que logo os deben identificar, esterilizar e vacinar e, por último, desparasitar as colonias que as integran. Para a Asociación Boa Vida, a campaña especial que desenvolveron no Nadal foi todo un éxito. O colectivo conseguiu recoller 11.500 xoguetes doados pola veciñanza de Pontevedra e a súa contorna. Deles, finalmente, restauraron 8.000 que remataron ben nas vivendas das familias que lles trasladaron as súas necesidades ou nas tendas que xestiona a asociación. Aquí están á venda a prezos reducidos co obxectivo de recadar fondos para manter as accións que impulsa Boa Vida. A solidariedade da cidadanía de Pontevedra permitiu á Asociación Boa Vida acadar os seus obxectivos para a campaña de Nadal. Recolleron 11.500 xoguetes, dos que restauraron 8.000, un traballo do que se encargaron as persoas da empresa de inserción que o colectivo ten en marcha. Este año el objetivo de la campaña era conseguir 7.000 juguetes recuperados y hemos logrado conseguir más de 8.000. Entonces, bueno, podemos decir que ha sido una campaña exitosa. Unha vez reparados estes xoguetes, tiveron dous destinos. Ben fogares de persoas que recorreron a asociación, ben as tendas xestionadas por Boa Vida para seguir recadando fondos para as súas actividades. Se donó a más de 100 familias que participan con nosotros en la asociación. Se les han dado bonos donde esas personas han acudido a las tiendas a recoger los juguetes completamente gratuitos, y también la otra parte es para sostener en los gastos que tenemos actualmente en la empresa de inserción y poder seguir y continuar ampliando el grupo de trabajo que el año pasado tenemos 11 personas contratadas. Entonces, bueno, la idea es continuar creciendo y la venta de los juguetes a precios solidarios es un pouco para ese objetivo. Xa rematado o Nadal, o colectivo recorda que o traballo continúa e Boa Vida seguirá coas diferentes actividades que teñen en marcha durante todo o ano. O Nadal rematou, pero continúa a solidaridade e o traballo que as persoas que máis sofren. Temos os xoguetes ao 50% hasta o 18 deste mes. Cada mércores temos todo a mitade de precio, seguir invitando a xente a colaborar, a chegarse a facernos donacións, porque isto nos permite que as persoas en situación de exclusión que están buscando de emprego e que están buscando formación tamén asentar eses proxectos. Dende a entidade quixeron agradecer especialmente a colaboración das 38 institucións que serviron de puntos de recollida de xoguetes e as máis de 300 persoas que os entregaron nas tendas. E o programa Xogade reúne este sábado en Poio a preto de 500 escolares no Campeonato Galego de Cross. Trátase dunha proba destinada ás categorías alevíns, infantís e cadetes. Vaise disputar na Seca entre as 10 e a 1 do mediodía. Ata o Concello chegaranse nenos e nenas de 52 clubs, 26 centros educativos e 3 escolas deportivas municipais de toda Galicia. As carreiras organizaránse por categoría e por xénero na contorna da Seca. Ás 11 comezará a categoría cadete feminina,
feminina nunha distancia de 3.000 metros, seguida da cadete masculina co mesmo percorrido. Posteriormente serán as categorías infantil feminina e masculina respectivamente nunha distancia de 2.500 metros para rematar os alevins feminina e masculina nun circuito de 2.000 metros. Entregaránse medallas aos 3 primeiros clasificados individuais de cada categoría e os 3 primeiros equipos de cada unha desas categorías. Ademais, en cadetes, as 3 primeiras persoas clasificadas, tanto en categoría masculina como feminina, representarán a selección galega no Nacional de Cross Escolar que se celebra a finais de xaneiro en Madrid. Pollo vai a ter ese protagonismo que nós sempre buscamos con eses eventos, decir, fora desa época forte do Bran, poder realizar distintos campeonatos, torneos e demais que sese un atractivo, en ese caso, para o noso Concello. Polo que nos comentan desta organización, pois vamos a recibir, en este caso, pois de todo Galicia, rapaces de toda Galicia e rapazas. Mañana habrá aquí casi 500 de niños y niñas que van a competir pues por llevarse esa antorcha de campeón, pero importante, esto del deporte hemos entendido siempre, hace mucho tiempo que lo hemos entendido, que esto no va de victorias y derrotas, esto es dar lo mejor de uno mismo, ¿no? Y entonces mañana habrá tantos niños y niñas que van a dar lo mejor de sí mismo, esto es lo importante y lo fundamental. Pois así rematamos por hoxe e por esta semana. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.